De repente vin que a señora empezou a golpear a varias xente na calle. Iban uns ciclistas, colleu as bicis dos ciclistas, pegoulle cas bicis a esa xente. Despois viña o resto de xente pola calle tamén e foilles pegando ata que por mala sorte, por magua, colleu a esos señores que iban andando. Vi que estaba aí, la vi pasar y se puso a atacar a un señor, o sea, a pegarlo a un señor mayor. Y fui a separarla, o sea, a proteger al señor. Y entonces se lió conmigo también. Imaginen que van pola rúa de día paseando tranquilamente e de repente unha descoñecida empeza a darlles unha malleira sen motivo. Pois iso é o que aconteceu e o que está a acontecer, como ven nas imaxes, no centro de Pontevedra. Segundo os veciños, a muller que ven adoita cometer esas agresións aparentemente sen sentido. Detéñena e a xiña volve estar feire. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias do martes 21 de outubro de 2025. Lembrarán o accidente mortal de moto desta fin de semana na Nacional Sexta en Lugo. Pois ben, o sinistro causou unha conmoción especial ao pertencer ao finado a un club de moteiros. Con eles desprazábase no momento dos feitos. Os que ían con el aseguran que o suceso puido deberse a unha neglixencia dun condutor de idade avanzada, algo que investiga a Garda Civil de Tráfico. Nese tramo hai 3 carriles, un de baixada con línea continua e 2 de subida, e o vehículo estaba no medio dos 2 carriles de subida. O pobre nin o viu e xa tragou así o accidente tal cual, e levou un golpe deses frontales moi fastidiado. A xente está impotente cando ves que é un señor que ten 90 anos, que é un señor moi maior, que viña desde arriba xa por ese carril, que tuvemos ali xente de testigo que iba detrás de él, e nos cando vimos polo outro carril xa agarrámonos calmos a cabeza. A Policía Nacional investiga varios asaltos a vivendas habitadas no concello pontevedrés de Redondela. Os ladróns actúan cando os donos das casas están fora. Ata o momento entraron en 2 vivendas das parroquias de Ventosela e Reboreda. Nunha das casas había unha cámara de seguridade. Os axentes xa están a analizar as imaxes para tratar de capturar os delincuentes. Un pouco de medo temos no corpo porque, claro, iso é unha lotería, non se sabe a quen lle pode tocar. De feito, non sabemos en que casa foi, pero supónse que foi nesta calle. Entón, pois, andamos con ollo, non queda máis remedio. Estou entre o medio da que dicen e máis a daqui da baixo. Estou no medio e medio. Por si acaso xa me dá medo tamén que me entren. Agora que teño máis medo que me entre que me dé un golpe. O barrio coruñés de Monte Alto é dende agora máis accesible. Os peóns xa poden empregar unhas novas escaleras mecánicas cubertas que acaban de poñerse en funcionamento. A nova infraestrutura conecta 2 rúas separadas por unha alta pendente. Era un treito complicado de subir e baixar, sobre todo para as persoas maiores ou con problemas de mobilidade. Agora, a veciñanza ten máis doado desplazarse por esta zona. Para este barrio, con este desnivel que había, es, vamos, unha maravilla. Muy bien, ya nos hacía falta antes, ¿eh? Hay gente que no puede subir ya las escaleras. Para xente que ven con compras, xente sobre todo mayor, pues la mejora fue sustancial, se nota bastante. Comezamos coa última hora dun novo operativo antidroga que se está a desenvolver nestes momentos na comarca do Salnés, en Pontevedra. Axentes da Policía Nacional e da Garda Civil están a realizar rexistros en alo menos unha decena de puntos da provincia. Alejandro, que se sabe polo de agora desta operación? Pois Raúl, o que sabemos ata o momento é que eses axentes da UDICO e tamén da Garda Civil levaron a cabo rexistros durante esta madrugada e tamén a primeira hora desta mañá en diferentes vivendas, como por exemplo esta que poden ver agora mesmo en directo, ubicada aquí neste barrio do Terrón, en Vilanova da Arousa, pero tamén noutros puntos desta comarca e tamén en Vigo, Pontevedra ou Cambados. Durante eses rexistros requisáronse sustancias estupefacientes, tamén cartos e algunha arma. Ademais, segundo informou o subdelegado
delegado do Goberno aquí en Pontevedra. Hai nestes momentos alrededor de 20 persoas detidas en relación con esta operación antidroga. Unha operación antidroga que está sendo coordinada polo xulgado de Vilagarcía de Arousa, que decretou o segredo de sumario. Unha nova operación antidroga que se suma a outras tantas, como por exemplo a última, a máis recente, a Operación Olimpia, que se saldou con 11 persoas detidas e a incautación de case 2 toneladas de droga. Se han realizado más de una decena de registros en distintos puntos de la provincia. Algunos, como Vilagarcía y Vilanova de Arousa, ya han sido publicados por los medios de comunicación, por lo que puedo confirmarlos, pero también se han hecho actuaciones en otros puntos de la provincia. Se ha detenido a más de una veintena de personas que presuntamente tienen relación con el tráfico de drogas. Finalmente se han intervenido sustancias estupefacientes, dinero y algún arma. Esta mañá houbo tamén un corte de luz de entidade que afectou a parte da cidade de Ourense. Para saber exactamente que é o que aconteceu e se xa está solucionado, temos ali a Xoel Rodríguez. Contanos. Pois o certo, Raúl, é que a incidencia continúa aínda nalgún punto. Estamos lo vendo aquí neste barrio do Polvorín de Ourense, onde, como poden ver, as miñas costas, moitos establecementos continúan aínda sen electricidade ou tamén as vivendas. Segundo Naturgy, a empresa distribuidora e comercializadora de suministro eléctrico, esta avaría orixinouse nunha liña de media tensión no barrio de Barbaña e xa se estaría traballando ao longo de toda esta mañá na resolución desta incidencia. Un apagamento que foi puntual en algúns barrios, pero máis prolongados noutros, como neste, como dicimos, do Polvorín, onde alrededor duns 240 clientes continúan aínda sen suministro. Por iso, a empresa responsable do suministro eléctrico desprazou ata aquí varios grupos electróxenos, ademais de varios grupos de traballo que continúan a esta hora intentando resolver a avaría. Un apagamento que afectou a particulares, tamén a empresas, establecementos, bancos, aos semáforos da cidade ou mesmo o Hospital de Ourense. Este último punto foi, de feito, un dos máis afectados, xa que durante toda a mañá tiveron que traballar con luces de emerxencia e con baterías propias do hospital ata alrededor das 12 do mediodía. Incidencia que se vai resolvendo pouco a pouco, como dicimos, algúns puntos desta cidade, concretamente o barrio do Polvorín, continúan sen suministro eléctrico nun episodio que a moitos lles lembrou o apagamento do pasado mes de abril. Ás 11 foi a luz e son as 12:30 e non volve. Dá picos, pero non se queda. Entonces non sei. Vos tedes un bar, non podedes traballar, non? Non, tiñamos o menú arrancado, pero é imposible. Así que sen luz, sen campana, sen extracción, non se pode. Os dous locales non temos luz. E din que por ali, por o polígono e tal, que están igual. Temos casi todo eléctrico, os fornos, fogós e todo eso, casi todo eléctrico. Entón, claro, temos que facer un parón po café forzoso, basicamente. E depois na tienda, claro, tampouco non vai o ordenador non vai, entón o TPV tampouco cobra ben. En efectivo, bueno, ao final, xa dicían que había que levar cuartos no bolsillo desas cousas, entonces, pois, a utilizalo. O rural de Redondela está a sufrir roubos en casas cando os propietarios non están nelas. Non é algo novo para eles, pero a pasada fin de semana os amigos do alleo atacaron por partida dobre. Os veciños do camiño do Casal en Reboreda andan inquedos. A nova de que roubaron un veciño vai pasando boca a orella nesta tranquila parroquia de Redondela. Un pouco de medo temos no corpo porque, claro, iso é unha lotería, non se sabe a quen lle pode tocar. De feito, non sabemos en que casa foi, pero supónse que foi nesta calle. Entón, pois, andamos con ollo, non queda máis remedio. Os ladróns asaltaron 2 casas. Nunha había unha cámara de seguridade que gravou como 2 homes entraban nela. Foi en 2 vivendas separadas apenas 1 kilómetro unha da outra. Non é o normal, pero os roubos dos últimos anos asustan os veciños. Hombre, estou entre o medio da que dicen e máis a daqui da baixo. Estou no medio e medio. Por si acaso xa me dá medo tamén que me entren. Agora que teño máis medo que me entre que me dé un golpe. Xa lle dixen que comprara un can, pero vai a comprar un can, wow. Botanlle un bistec. Aquí ainda hai xente maior e a preocupación é esa. Que marches ao mellor, como por exemplo hoxe, que é día de feira, que marches á feira e que cando chegues, pois que teñas a casa revolta ou así.
Reboreda é unha parroquia tranquila e coñécense todos. Por iso a presenza dun extraño hai días levantou sospeitas entre os veciños. Xa fai 15 días, pois un coche que pasou por aquí, que non o coñecíamos, pois chamounos a atención porque, bueno, o señor iba dentro do coche, quedouse mirando, e aquí coñecémonos todos, ou sea, uns ou outros, de vista todos nos coñecemos. Pero, bueno, non lle demos maior importancia, pero cando pasou isto onte, pois a verdade é que relacionamos o tema. Probablemente sea xente que teña estudiado a zona, porque por aquí non hai xente conflictiva, como ben podedes ver, é un barrio tranquilo, levámonos ben entre todos, casos puntuales. Susto tamén o que levou outra veciña cando marchou a unha boda e ao volver descubriu que os ladróns entraran na súa casa e levaran as xoias e todo o que tiña de valor. A Policía Nacional alerta sobre o aumento de casos da estafa coñecida como o calote do amor. Os estafadores contactan coas súas vítimas a través de internet. Unha vez gañada a súa confianza, pídenlle cartos. As afectadas son principalmente mulleres. E ollo porque, aínda que pareza imposible, non é difícil caer nas redes destes estafadores. A policía lembra a importancia de non dar información persoal a través da rede e anima a denunciar. En cada unha destes calotes, en cada un deles extraen moitísimos cartos a cada unha das súas vítimas. A meirande parte destes casos de estafas do amor son redes internacionais por internet, en redes sociais, extraen información sobre as vítimas e a raíz diso, pouco a pouco, non nos piden cartos dun día para outro, nin sequera dunha semana para outra, pero ao longo de meses crean unha trama na que envolven as vítimas e acaban solicitándolle cartos, claro, e acceden. A morte dun motorista nunha colisión na Estrada Nacional Sexta en Lugo causou unha fonda dor e tamén rabia entre os compañeiros do motoclub ao que pertencía o finado. Denuncian como causa do sinistro unha imprudencia por parte do condutor do coche contra que o bateu un home de idade moi avanzada que puido superar a liña continua e mesmo, segundo eles, conducir sen luces. O accidente en que morreu o motorista Enrique Rois Iglesias causou un fondo pesar en Lugo, en especial entre os máis de 30 compañeiros do motoclub Muralla Racing. De feito, a metade deles acompañábano cando se produciu o sinistro que tivo lugar na Nacional Sexta á altura de Ramil. Segundo denuncian, unha neglixencia grave puido causar o suceso, xa que todo apunta a que o coche que bateu contra a vítima, conducido por un nonaxenario, sobrepasou a liña continua. En ese tramo hai 3 carriles, un de baixada con liña continua e 2 de subida, e o vehículo estaba no medio dos 2 carriles de subida. O que me chama a atención é que todo o mundo que comunica por ali, xente que estaba por ali, dice que o vehículo iba sin luces. O pobre nin o viu e xa tragou así o accidente tal cual, e levou un golpe deses frontales moi fastidiado. E sinteste impotente cando ves que é un señor que ten 90 anos, que é un señor moi maior, que viña desde arriba xa por ese carril, que tuvemos ali xente de testigo que iba detrás de él, e nos cando vimos polo outro carril xa agarrámonos calmos a cabeza. Con 62 anos de idade e de carácter amigable, Enrique Rois levaba 3 décadas vencellado ao seu motoclub e guardaba relación con outros da contorna, polo que era unha persoa moi apreciada. O accidente que acabou coa súa vida produciuse meses despois de retirarse e de mercar a moto que sempre quixera ter. Encima tiñamos a reunión do motoclub, tiñamos a cena, que facemos unha cena todos os anos. A parte era unha persona que sempre estaba de broma, animaba a todo o mundo. Levamos 30 anos no motoclub, ele estuvo desde o primeiro, sempre, ele chegou a estar na directiva, era unha persona que contábamos sempre, un máis da familia nosa. Entón, para nós, foi un pau moi duro. Evidentemente, é fastidiado para todos os motoclubs, porque isto síntese desprotegido. Mentres os compañeiros e familiares do moteiro gardan dó polo seu pasamento, a Garda Civil de Tráfico está a investigar as causas do sinistro. Un incendio afectou gravemente a primeira hora desta mañá unha fábrica de cortiza de madeira en Brión. A intervención dos bombeiros conseguiu sufocar as lapas e, a pesar dos danos materiais, o lume quedou controlado dun xeito bastante rápido. Pouco despois das 6 da mañá, os servizos de emerxencias de Brión recibían o aviso dun lume nesta nave de Pinot, onde a empresa almacena produtos derivados da madeira. Poucos minutos despois chegaban ata aquí 3 dotacións de bombeiros que estabilizaron o incendio e conseguiron controlalo.
Como indica o seu protocolo nestes casos, avisaron os compañeiros do Parque de Santa Comba que chegaron algo máis tarde, cando o traballo máis complicado xa estaba feito, pero que axudaron tamén nas tarefas de extinción. Tamén se desplazaron ao todo lugar varias patrullas da Garda Civil. Os propietarios, moi afectados e nerviosos polo sucedido, non quixeron facer declaracións diante das cámaras, nin tiñan aínda unha avaliación dos danos. O lume iniciouse presuntamente na parte traseira da nave, onde había bastante maquinaria e puido deberse a unha faísca ou curtocircuito. Esa parte quedou totalmente arrasada e desfeita. O resto puido salvarse a pesar de que o fume afectou prácticamente a toda a fábrica. Xa a partir das 9 da mañá aproximadamente comezaron as tarefas de retirada do material queimado e de arrefriamento da zona que os bombeiros de Brión calculaban que durarían varias horas. Na localidade luguesa de Monterroso ardeu o baixo dunha casa unifamiliar habitada. A sorte foi que un dos moradores da vivenda estaba esperto, pasaba da 1 da mañá, deuse conta de que algo ia mal ao quedarse en luz. Cando foi comprobar o que pasaba, xa lle veu o cheiro a fume e avisou os servizos de emerxencia. Traballaron na extinción do lume os bombeiros de Chantada e o GES de Monterroso. Cando alguén comete un delito debe cumprir unha pena, pero esta obviedade desdebúxase algo cando o infractor é un menor. As infraccións penais cometidas por rapaces entre os 14 anos e os 18 medraron en Galicia o ano pasado ata máis de 1000 delitos e faltas, segundo o Instituto Galego de Estatística. Case 600 menores, 588 foron condenados por diferentes delitos en Galicia no 2024, segundo o Instituto Nacional de Estatística. Supón un incremento do 27,2% e entre os que máis aumentan os cometidos a través das redes sociais. Desde os 14 anos, o neno responde polos delitos tipificados no Código Penal. Entre 14 e 18, depende o feito delictivo que podan cometer, hai unha serie de, non se chaman penas, chamanse medidas. Pois temas graves, incluso pode ser un internamento en régimen pechado en un centro, un régimen semiaberto, eso quere dicir que teñen que estar ali unhas determinadas horas, pero despois poden salir a seus domicilios, pode ser traballos en beneficio da comunidade. Un neno menor de 14 anos nunca sentará diante dun xuíz. Un tema xa a nivel, digamos, servicios sociais. E sexa cal sexa a idade do menor, calquera tipo de responsabilidade patrimonial vai recaer sempre nos pais ou titores legais. Se un neno ou unha nena queima un vehículo, hai que indemnizar ao propietario do vehículo, non? E aí responden tamén solidariamente os pais, os tutores. A responsabilidade civil dos pais é igual a de menor de 14 anos que o de maior de 14 anos. Quer dizer, os pais respondemos das accións ou omisións que cometen os nosos fillos cando teñen menos de 18 anos. 8 anos de internamento nun centro é a pena máxima que se lle aplica a un menor por un delito grave como un homicidio. Cando alguén dice, non, o menor de 14 anos comete un delito, que internen 15 anos. Non pode ser eso, ¿vale? Porque en ordenamento penal en xeral, pero en particular en a lei penal do menor, unha das funciones principales é a reeducación e a rehabilitación do menor que comete o delito, e non nos podemos esquecer deso. Xente que marchou, estamos aquí os que quedamos aguantando. Van cerrando pouco a pouco e yo pienso que realmente a parte de baja será por algo más. Yo no gano dinero. ¿Qué voy a hacer aquí? Cierro mi puesto y vuelvo a abrir. No, eso no. Si cierras, pierdes concesión. Y dices, va muy bien. Entonces, no sabemos. La verdad, estamos muy desesperados, estamos muy angustiados. A Coruña estrea as primeiras escaleras mecánicas cubertas instaladas no barrio de Monte Alto, coas que se mellora a accesibilidade na zona. Reyes. Sí, esta obra nova conta con 3 treitos de escaleiras que transformaron a mobilidade na zona. O que antes era unha costa empinada e exixente, sobre todo para as persoas maiores e tamén persoas con mobilidade reducida, agora é un cómodo ascenso mecánico. Aquí en Monte Alto aplauden esta mellora, pero hai quen lamenta que as escaleiras sexan só de subida. Do esforzo de subir en costa a facelo sen suar grazas a estas novas escaleiras mecánicas que unen as rúas Adelaida Muro e Ángel Rebollo en Monte Alto.
Para este barrio, con este desnivel que había, es, vamos, una maravilla. Muy bien, ya nos hacía falta antes, ¿eh? Yo pensé que ya no la daban estrenado, porque 3 meses sin ponerlo en marcha. La cosa mejoró, se agradece. Hay gente que no puede subir ya las escaleras. Y entonces por ahí, mira, esta señora va por la piscina y ya va por las escaleras, pero siempre iba por allá. Agora, grazas a un investimento de 1.100.000 euros, cofinanciado con fondos europeos, Monte Alto conta con estes 3 treitos de escaleiras mecánicas, as primeiras cubertas que hai na cidade, que permiten superar o desnivel sen esforzo e con seguridade. Yo normalmente vivo ahí arriba y nunca subía por aquí, siempre iba por aquí porque era más liso y ahora pues, bueno, desde ayer pues estoy aprovechando esto, claro. Y para los viejos nos hace mucha falta. A paciente que ven con compras, xente sobre todo mayor, pues la mejora fue sustancial, se nota bastante. A máis, estas escaleiras están cubertas con pranchas de metacrilato que protexen tanto os mecanismos como os usuarios os días de chuvia, sempre cando non chova de lado. Se moja uno, pero vamos. Tampouco non pasa nada, llevamos paraguas. Pero sí os amola que funcionen só en sentido ascendente. Ay, solo de subida. Ay, qué trampa. Es trampa. Que la gente que vive por aquí, por los lados, que va a la compra y necesitará que bajen también con el carro para abajo. Solamente suben, pero... O mismo que tens que subir, tens que baixar. Entón, a xente maior tamén que vive por esta zona e anda por aí, pues para baixar tamén lle vendría ben. Unhas novas escaleiras que non só melloran a accesibilidade, senón que tamén dinamizan a contorna, conectando mellor Monte Alto co paseo marítimo. E temos que seguir no mesmo punto porque alí as praceiras e os praceiros do mercado de Monte Alto din que non poden máis. Levan máis de 2 anos desprazados nunhas instalacións provisionais e nese traslado parece que quedaron os clientes polo camiño. Despois de máis de 40 anos de actividade, o mercado de Monte Alto pechou para remodelar as instalacións e reorganizar todo este espazo público. Foi en 2023 e os postos trasladáronse a unhas instalacións provisionais, abarrotadas na inauguración. Pero a cousa agora xa non pinta tan ben. Aquí as cousas empezaron así ben, pero bueno, hai postos que van mellor que outros, pero bueno, e somos menos. Xente que marchou, estamos aquí os que quedamos aguantando. Hay puestos que llevan cerrados, bueno, yo cuando entré alguno ya estaba cerrado, pero ahora van cerrando poco a poco y yo pienso que realmente aparte de bajas será por algo más. Din que os postos pechan porque non dan e a xente non ven porque non hai postos. Ao principio abrían e agora está todo cerrado, entonces non tes a fruta aberta, non hai nada, entendes? Claro. Non tens nada que vir a buscar, pasas, viñen a semana pasada un día, estaba todo cerrado, prácticamente. Non sei onde pescar o carniceiro. Tamén acusan o cambio de localización. O mercado provisional está a uns 600 metros do outro. La gente que hay por ahí arriba, muchas mayores, y no se pueden desplazar, a no ser que los traigan los hijos, con lo cual estamos perdiendo mucha clientela. Es que date cuenta que un medio kilómetro de un lado al otro es mucho. Hay clientes que tienes que llevarles después la compra, porque ellos no pueden con ella, y no nos importa, ¿eh? O caso é que as vendas baixan e apenas dan sostido ao negocio. Desesperan porque as devolvan á localización orixinal. Para ver se dou chegado ao novo. Teño 2 traballos, este máis outro, para poder aguantar deste. Yo no gano dinero. ¿Qué voy a hacer aquí? Cierro mi puesto y vuelvo a abrir. No, eso no. Si cierras, pierdes concesión. Y dices, esto va muy bien. Entonces, no sabemos. La verdad, estamos muy desesperados, estamos muy angustiados. Y nos está afectando a nuestra salud. Queren ter unha data de volta e que as obras aceleren sen máis prórrogas. Terán que resistir polo menos ata final de ano, cando está prevista a inauguración da nova praza. A Garda Civil desembarcou hoxe na Laracha para dar a coñecer o seu traballo diante de máis de 2.000 escolares. Unha exhibición solidaria en que rescataron persoas, desactivaron explosivos e mesmo detiveron un criminal perigoso. Máis aló das coñecidas patrullas de tráfico ou seguridade cidadá, a Garda Civil ten moitas outras facetas e todas elas se deron cita hoxe no Colexio Otero Pedrallo da Laracha. Intentamos ir a sitios que non é fácil, non é doado para os rapaces ou encontrar as distintas especialidades, desde a Policía Judicial, os buceadores, as especialidades de perros, o Laboratorio de Criminalística ou as patrullas fiscais e de fronteiras.
Os axentes máis peludos do corpo acapararon toda a atención da rapazada. Cans adestrados pro rescate de persoas ou a detección dos explosivos que despois desactivan os TEDx. Nos contaron cousas sobre o traballo dos policías, como desactivar bombas, como desactivaban as bombas, enseñaron os vehículos da policía. Si o que pretendemos que sea interactivo, que teñan un ratiño para ir visitando pois cada stand de cada especialidade e que despois lles podamos mostrar unha exhibición dinámica de como funcionan os CAS, de como funcionan as detencións de un delincuente peligroso, e despois faremos unha, si podemos xa colgar os arneses de como se faría un rescate en montaña. Unha mañá de acción onde lograron deter un terrorista fuxitivo con a axuda de cans, robots e drons. Toda unha despregadura de medios da que mesmo poderían saír futuras vocacións. Bueno, non é o meu sono, pero estaría moi ben. E molaría, sobre todo, axudar a xente. Sí, porque está guai, pero non porque hai que estudiar mucho. A exhibición abrirase ao público en xeral no horario de tarde, onde todos os que se acheguen poderán facer unha aportación solidaria de alimentos para Cáritas da Laracha. Mallan nun home de idade avanzada en Pontevedra en pleno centro e a plena luz do día. A vítima foi elixida ao show en plena histeria dunha muller moi coñecida na zona e non por ben. Días despois enfrontouse tamén cunhas rapazas. Vano ver de seguida. Así día sí e día tamén. Ataques ao show. Este é unha rapazas en Benito Corval, pero uns días antes foi peor. A vítima fora un home de idade avanzada que paseaba tranquilamente coa muller. A malleira puido acabar mal. Por mágoa, colleu a esos señores que iban andando, irou no suelo, empezoulle a rabuñar a cara e estaba lle golpeando, e nada, intentámosla separar e evitar que lle seguira a golpearse rabuñando. Lle deu un petote que chamaron a ambulancia e todo, porque aparte o señor estaba conmocionado, un señor maior, caeu o chan, coa ferida na cabeza. Fui a separarla, o sea, a proteger al señor, y entonces se lió conmigo también. Pero bueno, como estaba muy excitada, continuó, pasaban dos señores en bicicleta, les tiró de la bicicleta, cogió la bicicleta, pum, a tirársela encima. Sorte que foi en horario comercial en unha praza céntrica moi concorrida. Eu nun brazo, outra señora nun brazo tamén, a outra señora noutro brazo, porque ademais é que tiña moita forza. E despois había dous chicos suxeitándolle as pernas. O comentario era que a tía, aparte de tola e mal, a forza que tiña, que quedou todo o mundo asustado. É coñecida, Entre todos non daban feito bo dela, ata que chegou a policía. Coñécense mutuamente de sobra. Cuando está así un poco excitada, es un peligro porque no mira a quién ataca, o sea, se pone muy agresiva. Entonces ya tuve una pelea con ella un día que me tiró una botella a las piernas. Que anda por aquí sempre gritando, meténdose coa xente, o sea, bastante seria. A vítima, que vive tamén no centro de Pontevedra, recuperase dos rabuñazos na cara e dos golpes que empeoraron o seu estado de saúde xa delicado. O peor é que en calquera momento baten outra vez de fronte, porque ela, a muller do turbante violeta, volve a estar na rúa ata a seguinte. E atendan agora a seguinte historia. Herdou o oficio de panadeiro e case sen querer converteuse na persoa de referencia de moitas aldeas de Ourense. Ten a súa panadería en Celanova, pero varias veces á semana enche a súa furgoneta de pan e doutras cousas para percorrer as aldeas máis rurais da Baixa Limia. Na panadería Xuve de Celanova levan dende ben cedo traballando, pero coas primeiras luces do día, José prepárase para realizar un reparto moi especial. Necesita todo o día para chegar a unhas 40 aldeas de montaña. Que se xente como a nós deixa de ir, creo que non vai vir nadie que vaya a facer ese tipo de traballo, porque se estar vendo en todas as panaderías que non hai relevo generacional, nin mão de obra cualificada. Por diante ten preto de 100 kilómetros, por iso hai que encher moi ben esta furgoneta, non só de pan e empanadas, tamén de piensos pros animais, de papelame. Que hai xente que a mellor che encarga algunha cousiña, faiche algún recao e procuras darlle un servicio do que podes. A veces pídenche leite, pídenche cousas que non teñen. Pois vamos a empezar unha jornada de traballo
Eu reparto polas zonas da Baixa Limia, que son os concellos de Bande, Lobeira, Muiños, Entrimo e Lobios. Buenos días, Marisa. Pois é un panadeiro hermoso, maravilloso. Bueno. Mellor imposible, é un rapacito encantador, agradable, e me ten dado moi bons consellos ás veces tamén. No, eso non, eso daráramos tú a min. Moi bons consellos, e doxos a ti, daramos tú a min que eres de máis boa bella. persona. Buenos días. Este é bo demais, xa lle digo máis nada, a falta que lle quero. Este está en todo, o que lle pida, menos cuartos, eso non nos dá. Sirve a centos de persoas, algunhas delas, como Ramón, son panadeiros xubilados con 54 anos na profesión. Eu, cando me jubilei, aburríme moito. Deitaba máis 3 da mañá e ás 5:30, 6 estaba xa a pé. O oficio é moi bonito tamén. José conduce centos de kilómetros o día máis pola xente que polo negocio. Di que é algo máis sentimental que económico. Sempre sabes o que lle pasa, o que necesitan, e eles pa min igual, porque son personas que falo con elas día sí e día non, como a quen dice. Cando chega a casa sempre é recibido pola súa filla Aroa. Ela sería a quinta xeración de panadeiros, pero o futuro arestora para esta familia é incerto. Os seus pais están a punto de xubilarse e, como ben dicía José, non hai relevo xeracional para unha profesión milenaria. Poden ir lavar a roupa, poden facer a compra, mercar a bombona de butano e mesmo tomar un café en terrazas se o tempo acompaña. Por suposto, tamén poden botar combustible, que para iso naceron. Falamos das gasolineiras, convertidas cada vez máis en centro multiservizo. De seguida lle lo contamos aquí no Galicia Noticias. Non é unha tradición moi nosa, pero cada vez son máis os que se animan a decorar as súas vivendas de xeito terrorífico para celebrar o Samaín. No concello ourensán de Piñor de Cea atopamos un par de vivendas onde esqueletos, meigas ou morcegos campan xa as súas anchas chamando a atención de veciños e visitantes. Criaturas do máis alá sae un encontro de condutores e peregrinos dende hai días nesta casa de Cotelas. Creo que o show da comarca, imagínate. Normalmente todos que pasan, paran aí a facer as fotos. Tamén ela botou aí como 3 ou 4 sábados aí montando un par de gestos. E lle faltaba a parte de baixo, porque ano pasado puxe un cadaleito. Ela é Liliana, comezou a decorar a súa vivenda polo Samaín hai 5 anos. Cando o neno era pequeno, empezamos cunha tontería, cunhas simples calabazas, e todo foi ano tras ano medrando. Medrou tanto que xa non poden entrar pola porta durante estas semanas, teñen que facelo polo garaxe, cousas mercadas, pero tamén moitas manualidades. Isto fixémolo os nenos de eu. É unha sábana, cunha bola, e pintámosles os ollos, e pintámosles por aquí a sangre. Despois os veciños tamén me colaboran, teño aí uns veciños que me colaboraron cos ataúces, que son os que me faltan onde poño as cousas, e todo o mundo me vai dando cousiñas. E a última semana hasta poño música, teño un altavoz destos grandes e poño música así moi de medo. Entonces, pois, se a xente ven, saca fotos. O ayer funo ver, e estábamos precioso aquelo. Fomos eu e unha neta e un xenro. Chamounos a atención. Pero non é a única, uns kilómetros máis alá, no propio Piñor, as meigas e fantasmas conviven con personaxes tradicionais nunha decoración feita toda a man que non deixa indiferente a ninguén. Ai, que lle dá un pouco de medo. Bueno, é que aquí como eso non se acostumbra, que aquilo é unha maravilla. Bueno, eu espántome entre os dous, o marido e a muller, eu que sei lá faer buratos e lá colgar cousas. Pois gosto moitísimo, porque mira, este é o camiño de Santiago e todos os peregrinos non hai un que non pare aí facerlle foto. Sobre todo faino moi enxebre, sabes, moi de aquí. Hai el demonio ali. Ahora que eu conto a verdade, non o puría. Porque a mí dame medo. Ese é o obxectivo desta tradición chegada do outro lado do Atlántico, pero adaptada ao ADN galego. Cada vez hai máis gasolineiras que, alén de ofrecer o servizo de repostaxe, dedican parte do seu espazo a outros servizos que nos permiten facer a compra, tomar un café ou mesmo lavar e secar a roupa. Estamos nas aforas de Santiago, repostando sí, pero se queremos tamén podemos tomar un café, dentro ou fora, lavar o coche, facer a compra, levar a bombona de butano ou mesmo
facela colada. E que a imaxe da gasolineira só con surtidores parece formar parte xa do pasado. A tienda de conveniencia que empezaron as gasolineras un pouco a ter esa modalidade de produtos. Fomos por ese camiño, vimos que iba bien e, bueno, nos fomos ampliando hacia o supermercado, hacia a cafetería. Temos comida para levar, para menú para levar, tamén por encargo e tamén comida menú aquí en la propia gasolinera. Bueno, la lavandería fue algo que se vio en determinadas ciudades, descargan la ropa de su coche a la lavandería y la cargan inmediatamente. Pois toda comodidade para nós. Está ben porque é máis cómodo para os clientes. Falta chao, ves, aquí estás un supermercado, estás todo. Eu vivo en Santiago, non? E para aparcar ali como fago? Comprei para os animales, para min, para todo. A ver, hai de todo, máis do que nos poderíamos imaginar. Nesta outra gasolineira da Picaraña en Padrón, o que comezou como un servizo de parcheo de rodas acabou por converterse nun taller de mecánica rápida. Nos tendo un pouquiño de todo, cada vez somos multiservicios e a xente da verdad que o agradece un montón. Implementamos na parte de atrás un servicio de autocaravanas, dispoñemos de unhas duchas para os camioneiros cando veñen aquí a primeira hora da mañán. Nos dous casos recoñecen responder á demanda da xente e a crecente instalación de surtidores de baixo custo, unha realidade que as converteu en gasolineiras multiservizo.